Saúdos, benvidos. Séntome hoxe con Carmen Dorado, coordinadora de Alcer. Non é a primeira vez que nos sentamos xuntas nesta mesa neste mesmo ano. Benvida, Carmen. Graciñas, efectivamente, xa van varias. Vamos a falar dunha nova proposta que poñedes en riba da mesa, unha proposta, como sempre, para demostrar ese carácter solidario que temos os ourensáns, pero que esta vez nos leva ata Valdeorras. Correcto, si ata Valdeorras e intentando chegar un poquinho á xuventude para darnos a coñecer, darnos visibilidade e tamén pois ofrecer unha alternativa de lecer a vez que altruísta. Tratase dun concerto no que participan varios grupos. Contanos un pouco se alguén está interesado, como pode colaborar. Pois moi fácil, pois simplemente o día 7 de xuño ás 22:30 abriremos as portas da Sala Baranda e ás 11 empezarán uns concertos nos que participarán pois varios grupos, varios solistas e que estamos seguros que vai ser un exitazo porque, bueno, é xente ali da zona, xente que está empezando tamén e que hai que darlle tamén un pequeno trampolín e estamos seguros que vai gustar, porque, bueno, os artistas o merecen, colaboran desinteresadamente con nós e merecen que vaya moita xente. A entrada é bastante económica, son 6 euros só e nada máis. Falábamos antes da entrevista que nos 3 hospitais da provincia hai salas de diálise. O obxectivo de Alcer é visibilizar nas 3, iba a decir capitais, pero bueno, en Ourense cidade, no Barco de Valdeorras e en Verín, non? Sí, queremos empezar a ter máis presencia nas localidades. En Ourense, pois xa creo que despois de 40 e pico anos traballando aquí, pois xa temos presencia. No Barco empezamos o ano pasado, agora estamos empezando a facer pois estas actividades de visibilización e de sensibilización, porque ao final, bueno, saber de que vai Alcer e ao final pois damos de visibilidade á enfermidade renal, á doazón de órganos e en Verín pois tamén estamos empezando a ter máis actividade e intentamos chegar un poquinho máis a pacientes, familias e a cidadanía en xeral porque, bueno, a enfermidade renal é cousa de moitos e a doazón é cousa de todos. Falabas de que estes concertos van dirixidos a xente moza, porque a enfermidade renal non entende de idades tampouco, e a doazón tampouco. Tampouco. A enfermidade renal, sí que é certo que hai uns anos tiña un perfil de xente moi maior, entrabas nunha sala de diálise e había xente maior, bueno, sempre houbo tamén xente xoven, pero agora vemos que está baixando a media de idade. Lamentablemente tamén hai nenos con enfermidade renal, que bueno, neste caso pois ten un programa específico a nosa Federación Galega e que estamos atendendo a todas as familias, pero a prevención é cousa de moitos anos, non é, bueno, pois con 50 penso en coidar o meu ril, hai que empezar desde novos e simplemente con hábitos de vida saudables que ao final promoven a saúde renal, pero tamén promoven outro tipo de vida sin patoloxías, nin renal nin outras. E a doazón tampouco entende de idades. Hai moita xente que, o contrario, non? No sentido de maiores que nos din é que os meus órganos non valen. Sí valen. Hai persoas doadoras que fallecen con 80 e pico anos, os que se lle fai unha extracción de órganos e que dan unha calidade de vida ao receptor envidiable. Non podemos pecharnos o tema de idade. Non poñemos topes. Carmen, estamos falando do concerto do Barco, que é o día 7, pero a maiores vais abrir un prazo importante para vos tamén dunha proba na que este ano colaborades co Guardia Civil, non? Sí, efectivamente, a Guardia Civil pois escolleunos este ano para ser beneficiarios da súa segunda carreira solidaria polo Pilar, que vai ser o día 5 de outubro. Sabemos que falta moito tempo para aquelas, pero bueno, son 6,5 kilómetros e hai que empezar a entrenar. Entonces, nada, queremos pois que a xente vaya sabendo que temos esa carreira e ademais o
prazo de inscripción comeza o día 1 de xuño, entonces, bueno, está aí a volta da esquina e animamos a todo o mundo que queira participar, ven correndo ou andando, que se pode facer camiñando, que se inscriba, que, bueno, a inscripción é baratiña, inclúe unha camiseta, hai unha categoría pitufos sub-12, entonces, bueno, está aberto a todo o mundo tamén. Se non me confundo, o ano pasado que se celebrou a primeira e o recadado iba para a organización, para a asociación por el Estea, foi todo un éxito, de aí que a Guardia Civil decidira continuar ca proba porque, bueno, amosan así tamén o seu carácter solidario e unha implicación a nivel social máis importante. Este ano elixen a Alcer e para Alcer supón, pois, un empurrón. Sí, supón un empurrón e ademais este ano para nós é especialmente emotiva a carreira porque, bueno, o noso ex tesoureiro era Guardia Civil e lamentablemente pois deixounos no mes de outubro ano pasado e tamén ten esa vertente pois un pouco memorial a él e agradecemos que nos escolleran tanto a nós como bueno, que fixeran este memorial para Antonio porque bueno, merecía e é algo que nos chega ao corazón. Vamos a recordar a cantas familias estades atendendo. Moitas. Agora mesmo estamos aumentando moitísimo o noso número de asociados, estamos chegando a 180, cerca de, bueno, en breve teremos 200 asociados, cousa que hai moitos anos que eso non nos sucedía, un aumento tan grande, e a nosa compañera Federación está atendendo as familias con menores tamén, e vemos un aumento. Reflexo, penso, tanto do aumento da enfermidade renal, porque a enfermidade renal lamentablemente está aumentando a incidencia, pero tamén aumento dos servicios que prestamos da nosa visibilización e que a xente conta con nós para que os atendamos e lle ofrezcamos o que podemos e a donde chegamos. Todas estas actividades das que estamos falando van encamiñadas precisamente a financiar eses servicios, porque como se financia Alcer? Pois, tirando de subvencións, de feito, hai pouco se nos concedeu unha axuda da Xunta de Galicia vinculada ao 0,7% do IRPF, que, para que me entendades, cando presentamos a declaración da renta e nos preguntan queres donar a Iglesia ou a entidades? Pois cando se marca das entidades a de interés social, ese diñeiro nos chega. E este ano nos chegaron 15.000 euros para poder atender as persoas, dando información, dando asesoramento, apoio, e a verdade é que canta máis xente marque esa casilla, máis diñeiro habrá para repartir e para nós pois é un alivio contar dende comezos de ano cunha financiación. Tamén, obviamente, lle pedimos á Deputación que tamén nos está financiando un programa de emerxencia social, o Concello, a todos os organismos privados que podemos, a Xunta de Galicia nos está pagando o salario a nosa nutricionista, que é un pilar fundamental na enfermidade renal. Ya tivemos aquí sentada algunha vez tamén. Sí, entonces, claro, aí pois intentamos financiar todo eso, pero claro, os profesionales teñen un salario que nos ten un coste, un aluguer, teléfonos, e ao final as subvencións non chegan. As cousas como son non chegan, entonces, bueno, buscamos alternativas e todas estas actividades solidarias que podemos organizarnos ou que nos ofrecen, como no caso da Guardia Civil, pois para nós son un respiro. En breve volvedes a salir á rúa coas mesas informativas, basicamente para seguir insistindo nesa mensaxe sobre a enfermidade renal, non? Sí, neste caso, pois sobre a doazón de órganos, porque nos toca pois falar do día da doazón, que celebramos cada primeiro mércores de mes de xuño, e a verdade, bueno, que sempre queremos chegar a máis. Este ano vamos incidir no que é a doazón de vivo, porque houve un cambio legislativo que protexe moito máis as persoas que
deciden doar un órgano e é un cambio importante que levábamos traballando dende hai moitos anos e que por fin viu a luz cunha publicación no BOE, e queremos incidir sobre a doazón de vivo, que é un dos mellores tratamentos que pode recibir unha persoa con enfermidade renal, porque a comparación, é certo que a doazón de cadáver está moi ben, é moi necesaria, pero é certo que a nivel de estadísticas a doazón de vivo pois ten un plus porque, bueno, está demostrado que funciona un poquinho mellor e que dura máis tempo e que, bueno, ten outras vantaxas. Sí. Volveremos a sentarnos entón nesta mesa para falar deso. Carmen, incidimos o concerto o día 7 no Barco e o día 1 abre a inscripción para esa carreira solidaria en Ourense. Sí, calquera que necesite máis información nos pode chamar a nosa oficina, poden atopar o noso teléfono en redes, aí estamos disponibles. Un placer, como sempre. E a todos vostedes, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.